Ola, son Fernando Corredoira e saúde a toda a xente. Veño aquí para vos falar dun libro, do meu libro, intitulado 101 falares con xeito. Mira, aquí o tendes, mostrolo. Un libriño ben portátil, dígase. 101 falares con xeito é o título. O que agora é un libro, o que agora é reeditado en formato de libro pola editora A Través, foi, antes de ser libro, foi unha sección do Portal Galego da Lingua, que na altura era dirixido por Víctor Lourenço. De facto, a idea de levar a cabo esta sección partiu do partido de Víctor Lourenço, ben como a suxestión do título da sección e do que depois foi o libro, Os 101 falares con xeito. O público-alvo dos 101 falares con xeito, a quen é destinado o libro, é a nosa comunidade lingüística na Galiza. E é dirixido a aquelas persoas galegofalantes que desexan aprimorar a súa lingua. O libro é resultado dun traballo de pesquisa, digamos, de pesquisa detectivesca, no sentido de que se trata de chamar a atención para certos castellanismos, digamos, comunmente utilizados entre nós, sen sabermos que son castellanismos. Son castellanismos, a maior parte deles son castellanismos de carácter semántico e resultan de decalques, de transposicións da lingua dominante, da lingua hexemónico castellano, sobre a lingua dominada, que é a nosa. Resta-me apenas acrescentar que o libro está á venda nas mellores librarías do país.